Ola, bo día. Chámame Mileva Maric. Coñécesme? Nacín no ano 1875, na actual Serbia. Dende cativa, destaquei pola miña intelixencia e o meu interese pola música, a física e as matemáticas. O meu pai tivo que solicitar permisos para que me permitisen estudar o nivel de secundaria, reservado só para os homes. No ano 1896 comecei os estudos de matemáticas e física na Escola Politécnica da Universidade de Zúrich, onde coñecín a Einstein. Iniciamos unha relación sentimental e quedei embarazada en 1901. Isto provocou que tivera que deixar os estudos cando só me faltaba o exame final para rematar o meu doutoramento. Realicei investigacións sobre a teoría de números, cálculo diferencial integral, funcións elípticas, teoría da calor e a electrodinámica, aínda que sempre subordinadas ao meu matrimonio con Albert Einstein, que tivo lugar en 1903. Durante o meu matrimonio con Einstein subordinei as miñas aspiracións científicas ao matrimonio, a maternidade e a axudar o meu marido coas súas investigacións, que culminaron os famosos artigos que este publicou sobre o efecto fotoeléctrico, o movimento browniano e a teoría especial da relatividade. Eu tiña un especial talento para as mates, que foi de grande axuda para a imaginación teórica de Einstein. No ano 1919, e tras ter 2 fillos máis, divorciei-me de Einstein cunha cláusula que indicaba que se recibía o premio Nobel eu obtería a miña parte proporcional do premio. O premio chegou en 1921, polo descubrimento da lei do efecto fotoeléctrico. O diñeiro serviu para pagar doutores e hospitais para o meu fillo pequeno. Para completar os meus ingresos, acabei dando clases particulares de ciencias a estudantes. En agosto de 1948, dixen adeus ao mundo con 72 anos, esquecida pola gran maioría ata varias décadas despois. Adeus!